Gandeiros e gandeiras, técnicos e alumnado do Campus Terra teñen unha cita o 13 e 14 de novembro na Facultade de Veterinaria. Celebrarase a 22ª edición das Xornadas Técnicas de Vacún de Leite, que foron presentadas no Pazo de San Marcos e que organiza Seragro co apoio da Deputación. Este encontro, despois de máis de 2 décadas, sigue sendo unha referencia en Galicia, incluso fora das nosas fronteiras, porque creo que ofrece algo que o sector valora especialmente, que é información rigurosa, formación práctica e, dende logo, tamén visión de futuro. Durante as xornadas participarán técnicos de prestixio nacional e internacional para abordar temas de máxima actualidade no sector vacún de leite. As melloras en recría como eixo básico do futuro das explotacións. As prácticas máis recomendables en aqueles aspectos cruciais da produción, como pode ser a reproducción, a podoloxía, a nutrición, a influencia da robotización e a chegada imparable da inteligencia artificial ás ganderías de leite, o imprescindible traballo agrario nas granxas, diferentes formas de facelo, así como a problemática da man de obra. A achega da Deputación ás xornadas de 12.000 euros é unha mostra máis da implicación da institución provincial co sector primario, que tamén se materializa con proxectos propios como a Granxa Galloso Castro e o Centro Experimental de Leite. Un obxectivo de aportar innovación, coñecemento, servicios e aforros aos gandeiros e gandeiras desta provincia, porque o obxectivo compartido creo que é clarísimo, que é producir leite na provincia de Lugo e que esta leite pois siga sendo cada vez máis rendible, máis sostible e tratar de afondar, de que sexa máis atractivo, sobre todo, para garantir ese relevo xeneracional. O obxectivo final, que o sector do leite siga a ser estratéxico no futuro económico da provincia.